Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Pepe Arias, de Ana Peón, de Xavier Carro, un poquinho menos de media hora de tertulia, tres cuestións que tratar, a ver como facemos. Primos que a primeira, estábamos falando antes da aprobación dos orzamentos da Xunta hoxe no Parlamento, chegaba onte ao Parlamento Carmen Iglesias, a nova deputada que ven substituir a David Fernández Calviño, elixida nas listas de Alternativa Galega de Esquerda, membro de Esquerda Unida, e o seu partido pedíalle que renunciara ao escano para que accedera á Cámara a seguinte na lista, membro de Anova. Non o fixo así, e agora pois estamos á espera de saber que pasa, se Esquerda Unida parará ese expediente sancionador, se a expulsará, seguirá no grupo estará no grupo de AGE ou se acabará no grupo mixto. Eu quero empezar por Pepe Arias, porque sei que é membro de Anova e terá máis información que a nos sobre esta cuestión, para que nos conte o que cree que pode pasar e para que me recoñeza que este asunto estivo moi mal gestionado. Evidentemente, non? A ver, eu penso que en política empezamos ben recoñecendo xa autocrítica é importante, non? Quero dicir, eu estou convencido que non xestionamos ben, sobre todo a nivel mediático, todo este problema, e eu penso que sobre todo se transmite a información con solucións de forma moi desordenada, non? Eu non vou entrar a valorar en profundidade a actuación individual desta persoa, porque penso que o que queda fora de toda dúbida é a lealdade dos socios de Alternativa Galega de Esquerda a hora de xestionar isto, non? Eu penso que, como comentou o portavoz Xosé Manuel Beiras, non, a pasada semana, ela ten espazo no grupo parlamentar, o que faga Esquerda Unida, evidentemente non me compete a min dicilo. Tu eres de outra parte, non? Eu son de Anova. Pero ben levada, ben levada. Da parte contratante, da primeira parte da parte contratante. Pero bueno, a ver, aí evidentemente podemos coller o algodón e medirnos todos, non? Quero dicir, que todos os escándalos sexan como de Carmiña, non? E que non sexan casos de corrupción, en fin, e outras cousiñas que está rodeada, bueno, pois, tanto a política galega como a política a nivel de Estado, non? Entón, eu penso que AGE é un instrumento político pois moi potente, non? A principal novidade que fai que o PP teña oposición, non, por fin. Nese sentido, pois, a perda da maioría absoluta do PP vai a depender moito de que esa acumulación de forzas se dé, xa non só para derrotar a dereita, sino para que un goberno alternativo non dependa do PSDG, non? Como foi a experiencia do bipartito. Obtivemos máis de 200.000 votos nas pasadas eleccións e nos imos a seguir apostando. Non creían ni vostedes, Bueno, nos últimos días de campaña sí que se respiraba iso, non? Entón, a aposta por unha frente ampla sen exclusións é a única maneira de transformar a nosa realidade, non? Pensando en políticas, como dicíamos antes, que estén fora dos ditados da Troika e fora, pois, de alguma maneira, dos grandes consensos deste bipartidismo que parece moitas veces un partido único. Bueno, pois non fala Pepe efectivamente de Carmen Iglesias, que se debeu sentir moi soa, non, na súa entrada no Parlamento, digo porque non foi realmente moi ben acollida, non, esa foi a sensación que deu, non? Claro, onte tomaban posesión, Xavier e Ana, vamos. Tomaban posesión dúas deputadas, Rosa Ubiña, sí, que sustitúe ao que nomearon director xeral da Administración Local, e foi recibida polos seus compañeiros pois con cariño, con aplausos, con benvidas. En cambio, Carmen Iglesias Sueiro pois chegou acompañada por unha funcionaria do Parlamento que tuvo que decirlle onde sentaba. Realmente, quero decir, desde o punto de vista personal, creo que debe ser bastante duro entrar nun Parlamento. Desde o punto de vista persoal, humano, tiña un compromiso que rompeu. Pero, eu era militante de base cando se asinou o acordo, que ela, aparte, estaba sentada na mesa cando se asinou ese acordo, e eu sabía perfectamente que existía ese pacto, non? Que foi evidentemente un pacto que non estaba escrito, de ceder, no caso pois de que algunha persoa caera da lista, pois de cederle para outra persoa de outra organización. Eu o sabía e daquela non estaba en ningún organismo de dirección de Anova, entón entendo que ela, que foi unha persoa que estivo sentada e estivo negociando, tiña que saber. Eu penso que nese sentido, pois, ela evidentemente tamén ten que reflexionar si ser deputada é algo tan importante ou si realmente ela ten unha ideoloxía e obedece pois, a disciplina dunha organización. Eu tamén quería dicir alguna cousa, non? O primeiro é que Carmen ten dereitos. Logo sei que sea. Sí, non, ten dereitos. E Xosé Manuel Beiras dixo que non acabei de falar ainda. Non expliquei por que digo isto, porque dereitos temos todos, pero Carmen ten uns específicos, non? Sen dúbida. Porque foi elexida nunha candidatura e que se expuxo ante os ciudadanos, non? E ese pacto verbal do que falas, pois foi nunha mesa en algún local de algún partido, pero non foi unha mesa, ese pacto verbal non estaba expresado ante os cidadáns. Os cidadáns de que provincia? De Ourense. Os cidadáns da provincia de Ourense puxoselles diante o día das eleccións unha lista que tiña un orden determinado.
e que, polo tanto, no caso de desaparecer por a causa do Parlamento calquera persona, seguiríase o orden desa lista que os ciudadanos referendaron. Calquer pacto que contradiga eso, desde o meu punto de vista, é cando menos discutible, non? Para empezar. E, polo tanto, Carmen ten dereito a representar os ciudadanos de Ourense que votaron por ela, non só votaron por Beiras, ademais, nos de Ourense non votaron por Beiras, que Beiras non se presentaba por Ourense, votaron por ela, non? E polos demás que iban na lista, non? Depois, outra cosa que sorprende é que, claro, manifestas na tua intervención, non? Que propoñedes un fronte amplia sen exclusións, pois carai, pois para construir unha fronte amplia sen exclusións, empezando por excluir a unha compañera de partido e de grupo, Volvo que dicía antes, certamente non, Beiras. Certamente, bueno, para min Beiras foi unha das persoas que máis se equivocou neste asunto, porque Beiras é primeiro que exixe o cumplimento do pacto, e despois de que Yolanda, en aras de cumplir o pacto, se pasa 4 pueblos, incluso con amenazas personales contra Carmen, despois Beiras encima se desdice e deixa quedar mal a Yolanda e a Carmen. O sea, a verdade é que bueno, pois polo menos isto é o que trascende os medios de comunicación, o mellor, efectivamente, como ti dis, é un problema de... Espera, que remata Xavier, logo lle contestas os dous, Ana, e a se ve que Ana ten máis que decir, creo. Un problema de transmisión, non sei, eu simplemente digo eso, que eu creo que dixeno xa en algún outro programa. Penso que se debe de ter unha visión temporal máis amplia, non? E quizás o problema de unha formación política moi nova é que é incapaz de pensar no futuro. E se ao fin e ao cabo as consecuencias da dimisión dunha persona traen consigo un desequilibrio no grupo parlamentario e no Parlamento do Hórreo, pois ese equilibrio se compensará pois nas seguintes eleccións que sean municipales ou onde sea, pois favorecendo a outra parte pois donde o pida. E ese tipo de pactos, a solución, Xavier, claro, rapidamente. Fanse internamente, pero desde logo este vodevil, pois a verdade, e claro, sobre todo que desacredita esa afirmación que faz, que eu comparto, además. Eu creo que efectivamente hai que facer unha fronte amplia de esquerdas para derrotar a dereita. Pero claro, para facelo, o primeiro que hai que facer é pois non facer exclusións internas. Vou a decir, a ver, Ana, cando se fala de facer unha fronte ampla de esquerdas e cando nunha soa coalición, xa non falamos do PSOE, Bloque, non, cando mesmo no seo da unha soa coalición que é AGE, xa hai estes follóns cando levan menos de un ano xuntos e o da fronte de esquerdas vexo un pouco difícil, vamos, é un tono de humor. Respecto a todo o que pasou, pois eu creo que é lamentable sobre todo para os cidadáns de Ourense que votaron a lista de AGE, porque que pasou? En primeiro lugar, a persoa a la que elexiron un ano no Parlamento, no que eu considero unha falta de compromiso político cos cidadáns, decide irse a traballar fora. A partir de aí, pois, había unha situación esperpéntica onde Esquerda Unida quere obligar a unha persoa que iba nunha lista a que non tome posesión do seu escano, incluso con amenazas, de decir, como tome posesión, vai pasalo moi mal. Posteriormente, o socio de Yolanda Díaz, Beiras, desautoriza a Yolanda Díaz e di, eu non podo negar que Carmen entre en AGE, porque foi por as listas de AGE, senón non sería demócrata. Eso que supón que está dicindo a Yolanda Díaz, vostede non é demócrata porque non está permitindo que unha persoa que foi escollida polos ciudadanos tome posesión. E agora toma posesión, eu non sei por que motivo, nen cales son as causas, pero resulta moi curioso que Carmen Iglesias tomase posesión onte do seu escano e nin hoxe nin mañán vai ao Parlamento de Galicia, co cal o que me parece é que AGE, que se presenta como partido antisistema, que vamos a rexenerar as institucións, as primeiras preocupacións son o tamaño do despacho de Beiras, quen ocupa escano, quen tal, se vou ao grupo mixto, as axudas que ten o grupo mixto, que fan polos cidadáns de Galicia. Nada, porque están con liortas internas para ver quen se queda co escano e quen ten o despacho máis grande. Pepe, deixa de tomar nota rapidamente, que tens moito que contestar. O noso obxectivo non é cambiar as institucións e transformar o sistema, son dúas cousas diferentes, non? Carmen Iglesias está admitida no grupo de AGE, non? Entón eu entendo, insisto que autocrítica, quero dicir, eu penso que xestionamos mal isto. Está admitida no grupo de AGE. Sí, Beiras deu unha rolda de prensa a semana pasada na que dicía que agora ela ten que tomar a decisión, porque a decisión
non depende Pero dela. o que diga Beiras xa queda así aprobado no grupo de Aguios. A ver, Non eran dúas partes que é opinaban. a información que teño, as dúas partes están de acordo en integrala. É a información que eu teño. Despois, Fronte Ampla de Esquerdas para rachar cas políticas da Troika. Eu penso que os últimos anos do goberno socialista, do goberno de Zapatero, evidenciaron unha diferencia brutal en relación ao que nos defendemos e ao que vos practicáchedes, non? Entón, eu penso que aí existe tamén unha diferencia moi importante. Pero ti E nós non conoces, estamos aquí, espera, que remato. conferencia política do Eu PSOE. non estamos aquí para falar dunha cuestión de un ou dun parlamentario para arriba ou do outro parlamentario para baixo. Eu penso que o problema son as enquisas. O problema son as enquisas. E vos sabedes perfectamente que se a Alternativa Galega de Esquerda se consolida no marco galego, tanto PP como PSOE vai a ter un problema de espazo político, porque o que se di nun papel ao final non vale. O que importa é a práctica, e a práctica do PSOE. O PSOE ten ideas maravillosas cando está na oposición. O problema é que cando está gobernando non as leva á práctica, non? Quero dicir, o tema da monarquía, cantos anos gobernou o Partido Socialista no Estado? Moitas cousas, non? O tema da Igrexa, por exemplo. Si vos gobernades na Xunta, vades acabar ca monarquía, non? Non, pero vos gobernachedes no Estado. Como que non? Vos gobernachedes no Estado. Tamén podedes facer un referéndum e non opoñervos o referéndum referéndum como estades facendo agora en Cataluña. Queda moi bonito, queda moi bonito plantearse. Son un partido antisistema, pero non te son tan pequeniño que non podo cambiar o sistema. A ver, que logo non te interrumpí, non estaba tomando notas tranquilamente e eu a ti non te interrumpí, non? Pero aquí está permitida a interrupción. Sí, pero eu non o fixen. A ver, adiante, Pepe, a ver. David Fernández Calviño fixo unha labor parlamentaria excelente. É unha persoa que, como moitos mozos e como moitas mozas galegas, para exercer a súa profesión, ten que emigrar e deixa de gañar 2.000 euros ao mes. Ese é David Fernández Calviño. E nese sentido, eu penso que moitos políticos, quero dicir, de alguma maneira, é importante romper a porta xiratoria que está instalada nos grandes partidos, que unha persoa pase de exercer un cargo institucional a pasar á administración dunha gran empresa. David Fernández Calviño vaise a Dinamarca a investigar, porque non o pode facer na Galiza, e o mellor o que temos que facer as forzas políticas, xa o sei, pero o que podemos facer as forzas galegas é facer que non haxa fuga de cerebros e que os mozos e as mozas galegas poidan traballar na Galiza para mellorar a calidade de vida dos ciudadanos. Pero non estás falando da monarquía. Non estás falando da monarquía. Pero non querías que falara das túas teses, aparte de que a monarquía estaba mal, que máis aprobaches. Que nosotros debimos acabar coa monarquía cando gobernamos. Eso xa o sabemos todos, é algo antinatural, é algo antidemocrático. Vas a acabar coa... Pero é unha pregunta moi sencilla. A ver, Xavier. Ti dixeche que nosotros gobernamos moito tempo... A ver, deixame acabar. Ti me preguntaches se eu lera as teses políticas. Non nos enroquemos aquí, senón non avanzamos. Ti dixécheme, ou oín mal, pero están aí os ciudadanos que oíron perfectamente, ti dixécheme que o PSOE gobernou moitos anos e non acabou coa monarquía. Eu digo que vos propoñedes como solución para os problemas que temos agora é o tema da monarquía. Desdiste deso logo. A mí me parece que... No, eu pregúntoche, se gobernades vos, vades acabar coa monarquía? Non, verdad? Bueno, pero vos entón xa somos bastante iguales. Vos vades apoiar que o pobo catalán poida ir a un referéndum e votar sobre o seu futuro? Pois podemos falar do tema de Cataluña e é un tema... Gustaríache, pero non hai tempo, non hai tempo. Pero desde logo a mí non me parece que as forzas políticas que están neste momento gobernando Cataluña esteñan dirixindo o seu pobo hacia un horizonte positivo. Creo que están enfangando a política e intentando ocultar os recortes máis brutais que se están producindo en España e a política económica máis nefasta da dereita con un tema totalmente tangencial. Eso que estades en contra do referéndum. Eso é o que digo eu, esa é a miña opinión. Con Carmen Iglesias. A ver, Ana Peón. Non, volvendo... Ti con que vas? Con Cataluña ou con Carmen Iglesias? Volvemos, non? Co tema de Carmiña. Eu creo que o caso de Fernández Calviño, cando falas de que vai incorporarse ao seu traballo, é que eu entendo que ser deputado autonómico non é un traballo. Ser deputado autonómico é representar os teus cidadáns cos que tes un compromiso. E comprometeste durante 4 anos, aínda que eso poda prexudicar a túa vida laboral, porque eu entendo que dentro no Parlamento, pois ao mellor hai moitas persoas que ao mellor eses anos están perdendo práctica ou están plendo clientes no seu bufete, etc. Ninguén lles obliga, evidentemente, están ali porque queren, pero por eso, porque a política é responsabilidade e se te comprometes e te votan
os cidadáns, eu creo que debes estar eses 4 anos ali. E despois a solución que se buscou, pois, a min pareceme lamentable que se pretenda forzar a unha persoa que saliu elexida nunha lista a que non tome posesión, porque eso a min non me parece democrático. E ademais pareceme que va eso, como decía antes, a ver, os cidadáns de Ourense, cando votaron esa lista, votaron esa persoa. Non sabían os votantes que había un pacto que si dimitiu anterior, esa persoa non iba a salir das listas, co cal eu entendo que tamén un fraude aos votantes. Alguna cousa máis, Pepe, se non pasamos de asunto, rapidamente, modo de conclusión. Penso que non hai ninguna fraude. Quero dicir, a min gustaríame que a nosa transparencia fora a mesma para o PP e para o PSOE, cuestións que teñen que ver co financiamento dos partidos políticos, cos intereses que se xogan despois da política, despois das persoas que pasaron para asesorar grandes empresas. Non, ti non, pero Zapatero, Felipe González, a comparación José María Aznar. Agradezo moito bueno, que me pero compares con eles. xente que ten bastante máis poder que sempre creen que valía moito, pero non sei se chegou a ese. Pois despois de escribir un libro de memorias, porque xa ves que é un negocio redondo, porque véanse o fin de semana as cifras que cobraban cada un deles por editar o libro. Se escribir un libro de memorias, escribiría un chiste que me contou Solves, que debe ser unha cousa Pois xa ves que cobrase moito. Pepe, remataras? Pois seguimos, falamos agora do naval, que temos cuarto de hora de tertulia e tamén un tema que dá para moito. O Conselleiro de Economía considera que a chegada de Pemex a Barreras é unha oportunidade histórica non só para a empresa viguesa, senón para o conxunto do sector en Galicia. Dicía tamén Francisco Conde que a Xunta seguirá traballando en colaboración con Pemex e buscando oportunidades para Navantia Ferrol. Benvida a carga de traballo para Barreras, 5 buques o ano que ven, 300 millóns, máis de 300 millóns de euros, e veremos que pasa cos flotéis que se van a adxudicar o día 30, non? O número 2 de Pemex di que garda excelentes noticias ese día, pero, bueno, tamén sementaba certas dúbidas, non? Sobre se habería un flotelo ou dous flotéis. Bueno, sobre ambas cuestións, a chegada de Pemex a Barreras, bueno, é o que gardamos pro día 30, eses dous flotéis dos que tanto temos falado aquí nesta mesa. Que pensades? A ver, Ana, por exemplo. Pois eu creo que a chegada de Pemex a Barreras é unha moi boa noticia. Estamos falando dun asteleiro que hai moi pouco tempo pois estaba en quebra en concurso de acreedores, e que se reflote ese asteleiro e con unha carga de traballo tan importante en este momento, pois xa se fala de 5 barcos e a creación de 4.000 postos de traballo directos, porque en torno a construción dese buque pois hai unha serie de empresas auxiliares que tamén se dinamizarán. O conxunto da cidade tamén se vai beneficiar dese impulso ao sector naval, co cal penso que é unha moi boa noticia, que eu creo que todas estas persoas que durante meses estiveron dicindo que Feijóo miente. Eu estiven aquí en moitos debates onde escoitaba os barcos, eu sempre dixen que confiaba primeiro na palabra de Feijóo, en segundo lugar que tamén confiaba na seriedade e solvencia de Pemex, que é unha das empresas máis importantes de Latinoamérica, que nestes momentos, además leía hoxe na prensa mexicana, que o objetivo de Pemex é convertirse na líder no sector petrolífero, é dicir, que as posibilidades de investimento que abre unha relación con Pemex son extraordinarias, e creo que é unha moi grande noticia para o naval e tamén para o conxunto de Galicia. Deixo a Xavier pro final, que coñece moito o sector como un traballador que de Navantia. A ver, Pepe, a túa análise. Eu non entendo euforia, non? Quero dicir, evidentemente sempre é positivo que esa carga de traballo, sobre todo nunha situación como a que estamos padecendo, non? E penso que a situación é tan precaria que nos conformamos con todo, non? En primeiro lugar, dos buques solamente está confirmado un, non? Dos 5 que están plantexados. E despois, Pemex, Barreiras Pemex é o propietario do 51% de Barreiras, non? Realmente, pois non é algo que entre aí, non? É Pemex contrata Pemex, non? Algo bastante evidente, non? Eu penso que existe outro problema que é o tema de Ferrol, non? Neste momento pois está dando por sentado que vai haber carga de traballo para Ferrol cando os tratados comunitarios non o permiten, non? E eu penso que
o problema que evidencia isto é a falta de alternativas de creación de emprego, sobre todo para a xente moza, que plantexa Feijóo, non? Realmente, se esta é a oferta estrela, non, do goberno, pois estamos ante algo bastante cativo. Unha última reflexión, Pemex é unha empresa moi potente en América Latina, é certo, pero é unha empresa pública. E o mellor o problema é que aquí estamos desmantelando o público e estamos, de alguma maneira, axudando pois, a que a empresa privada se establezca noutros sitios, non? E despois tamén demostra que existe unha preparación tecnolóxica e profesional bastante potente neste país, non? Que existen potencialidades para producir e para crear emprego, que pasa que as políticas, sobre todo que veñen da Unión Europea, non o permiten. Eu penso que esa é a reflexión. Entón, se non acabamos con esa Unión Europea do capital e tal, pois non imos a conseguir crear riqueza para o noso país, para o noso povo. Só unha cousa, só un matiz, cando falas de que Pemex é unha empresa pública, pois en estes días está debate, vaise votar próximamente en México unha reforma de Pemex para que entre capital privado, porque o feito de que fose público, pois ven Pero en todo caso, desde os anos 40 de Cárdenas, cando se nacionalizou o petróleo, pero neste momento unha das prioridades, ademais do goberno mexicano, é a reforma enerxética na que están de acordo os dous grandes partidos. O único que se opón pois o radical López Obrador, digamos, o único que está en contra deste impulso, porque consideran que hai que modernizar as estructuras de Pemex, por eso, porque agora é a cuarta petroleira do mundo, pero o objetivo é que poida poerse a cabeza de todos. Entón o debate de público-privado, ademais a min é que parece secundario. Infraestructura para levala para lá, pero vamos a ver, é que estamos falando dunha economía globalizada. A mí estos planteamientos de aquí a lá, o capital, como que os beneficios, os 4.000 postos de traballo, claro, os beneficios, os 4.000 postos de traballo son para xente galega, e te digo, a min dame igual que o capital sea de francés como no caso de Citroën, que sexa inglés, que sexa o que sexa. Eu creo que está ben, que veñan, que inventan e que creen postos de traballo é riqueza. Eu non entendo ese plantexamento. Sí, que problema hai, non? Porque sexa mexicano. Desde o meu punto de vista, ningún. Ningún, sino ao contrario. Eu creo que, desde o punto de vista de país, para Galicia é unha alianza estratégica moi positiva, unha alianza cunha empresa pública mexicana, non? A operación de entrada de capital privado en Pemex está precisamente relacionado coas contrapartidas que Pemex está solicitando tamén en España. Ten que ver co tema de Repsol, ten que ver co tema de YPF en Argentina, o sea, hai aí todo un entramado complexo no que o sector naval galego, tanto Barreras como Navantia, está sendo un pouco unha carta sobre a mesa que veremos a ver como queda todo eso configurado, non? A mí o que si me parece, desde ese punto de vista, é que, como dixen tamén en algún outro debate, que hai pouca información, que non se nos está contando. O sea, que me parece unha boa noticia que se avance no acordo con Pemex, e me parece unha boa noticia que Pemex entre en Barreras e que comprometa un barco máis 4 posibles, non días por certos 5 hasta que os teñamos, ojalá os teñamos, pero en todo caso hai que poñer as cousas no seu punto, non? Por lo tanto, por parte de Feijóo mentiras houbo, porque si empezamos isto, acórdate que empezamos isto con un contrato que xa nos adxudicaba dos floteles. Agora vamos a facer 5 barcos en Barreras, 4 máis dentro de pouco, 9. Prometía 2 e van 9. O contrato era un contrato secreto, non se podía contar, despois non era contrato, despois resulta que non era con Pemex, que era con PMI, despois resulta que había un concurso onde se presentaron outros 14, seguro que ganamos, aínda que non ganemos, vámoslo dar igual a Navantia, cousa que non se entendía. Bueno, todo isto, vamos, polo menos mentirijillas houve unhas cuantas, unhas cuantas. Pero, bueno, en calquera caso, eu quero ser en este tema positivo e ojalá se cumplan as millores expectativas e consigamos estes 5 barcos para Barreras e o flotel para Navantia. De todas formas, decir que o flotel para Navantia suporía o traballo para 300 personas durante 8 meses. E en Navantia somos 2.000 e bueno, espero que esteñamos aí moito máis de 8 meses. Tamén hai que pedirlle a seus directivos pois que intenten facer algo máis do que teñen feito hasta agora, evidentemente. Claro que sí. Pero en todo caso os directivos, quen ten a responsabilidade de nomealos é o goberno estatal, que preside un galego que se chama Rajoy, por lo tanto, a súa responsabilidade é, non? Eu creo que... outra cousa que dicías antes, que a Unión Europea non permite a construcción dos floteles, iso non é certo.
estamos suxetos a un acordo hasta o ano 2015, polo cual podemos construir en Constitución Civil o 20% da facturación. Pero ese 20% calculas en períodos de 3 anos, non ano a ano. E, polo tanto, todo o grueso do contrato de Australia, este barco e o barco anterior e os 3 que estamos facendo aló, que ainda se rematarán no 2018, todo ese grueso do contrato entra a contabilizarse nese 20%. Por lo tanto, sobra cuota para facer este flotel, para facer os gaseiros se viñeran e para facer Constitución Civil suficiente como para dotar de carga de traballo a corto plazo un par de anos a factoría. A ver, rápidamente, por aquí, algunha cousa máis? Ana, Pepe? Non, que creo que esta alianza con México é moi importante, que despois de Pemex poden vir moitos outros máis, por eso pareceme exitosa a xestión que se fixo desde a Xunta por parte de Feijóo e tamén polo Conselleiro de Economía, que é intentar potenciar a colaboración con México, que é un país que ten un crecemento económico en torno ao 6%, que a proba do interés que teñen as relacións comerciais con México e que Obama, cando foi elexido presidente de Estados Unidos, o primeiro país que visitou foi México. Hai empresarios moi importantes ali, moitos deles incluso con orixe galego, co cal creo que para Galicia pois que ter unha visión estratégica o de reforzar os lazos con México, aparte dos lazos culturais que tamén que nos unen entre ambos países, non? Lembro este debate cando estivemos no Congreso debatimos o tema do voto emigrante, non? Pois eu sempre estuve en contra de recortar os dereitos de voto dos emigrantes e unha das razóns por isto, porque me parece que o que temos que facer os galegos é aproveitar as relacións con a nosa diáspora para ter unha relación non só folclórica, sino tamén económica con empresarios moi importantes que por todo o mundo. Empresarios de origen galego moi importantes. Desde ese punto de vista me parece que é un acerto importante. Penso que non se pode dicir que Feijóo dixera toda a verdade sobre isto, non? Quero dicir, fai algúns meses a saír a unha exclusiva de praza pública onde Pemex desmentía eses acordos, non? Entón, eso é o primeiro lugar. Despois, existe... Non escoitei a ninguén de Pemex desmentir eso. E a prensa mexicana tampouco vin publicado eso en ningún sitio. Onde está o dique flotante de Ferrol? Eso é algo que se debería de plantexar agora. E non era unha promesa electoral que se lle deu a toda a comarca. Onde están eses postos de traballo? Escoita, sorpréndeme que digas o de Pemex, porque hoxe mesmo escoitei en varios medios de comunicación unha entrevista con número 2 de Pemex, que está aquí en España, e falaba destes dous flotéis, co cal, se Pemex, en algún momento, algún directivo dixo algo que non tiña que decir, é problema deles, pero desde logo, a dirección, a máxima, a cúpula de Pemex sempre sostivo a veracidade destes contratos, que en medio, pois, houve moita xente que parecía que se alegraba, non, en Galicia, de decir, oiga, pois, si non se construyen os buques, mellor, porque así é un fracaso para Feijóo. É que, de verdad, chegou, por eso, que chegaba un momento que parecía que algún lle fastidiaba. Eu só digo que Pemex é unha empresa moi importante en expansión e que isto pode supoñer moitos barcos. Os beneficios irán para México, non se quedarán neste país. Todos os elementos da operación. Quero saber que pasa co Porto de Langosteira, se Pemex vai a ocupar unha parte ou non, e iso que supón, que contraprestación supón. Quero saber que pasa e quen entra no capital de Pemex, se hai unha empresa española que entre en ese capital de Pemex a cambio da operación esta dos barcos. Creo que todo eso merecemos conocelo. E me parece ben, estou a favor de que se faga a operación. Seguiremos atentos a todas esas cuestións que deixaba enriba da mesa Xavier. Temos que deixar, que da noso tema de Nova Galicia Banco, pero tenemos ocasión, por suposto, de falar dese proceso de venda en Cataluña, aínda que algo Xavier xa aproveitou para soltar por aí. Bueno, hoxe deixámoslo aquí. Moitísimas grazas a Ana, a Xavier, como sempre, a Pepe. Benvido Faladoiro, e espero terte por aquí pois moi a miúdo, tanto como a eles, un placer. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos, a hora de sempre, para facer o que queremos facer sempre, que é analizar a actualidade da xornada.